Ademais de ser a vila de España con máis bandeiras azuis nas praias, Sanxenxo tamén é un dos concellos que dispón de máis distintivos azuis nos seus portos deportivos. A estes recoñecementos engádense agora as bandeiras Galicia Calidade, un distintivo que garante a sustentabilidade, a seguridade e a calidade do Real Club Náutico de Sanxenxo, o Real Club Náutico de Sanxenxo e o Club Náutico de Portonovo. Significa reivindicar Sanxenxo desde o punto de vista de destino turístico sobre todo seguro e tamén de calidade, non? Creo que eso é un aspecto moi importante que neste caso os tres clubs náuticos sexan desde hoxe embaixadores tamén de Galicia Calidade. Creo que é un acto moi relevante para todos, porque significa apostar por ese turismo, significa apostar por un sector económico que efectivamente xera emprego, que no caso de Sanxenxo é un elemento tamén diferenciador dende o punto de vista da súa oferta turística. As boas prácticas destes clubs náuticos son unha das claves dos éxitos turísticos de Sanxenxo. Porque Sanxenxo o éxito que está tendo sendo o Dende os clubs náuticos prácticas destes clubs náuticos son unha das Dende os clubs náuticos